O problema da sobrepoboación felina nos últimos anos estase a converter nunha seria preocupación para moitos concellos. É o caso do de Ribeira, que da man da Asociación Callejeros Barbanza vai a levar a cabo un programa de xestión e control dos gatos abandonados, non só no casco urbano, senón tamén nas parroquias. Vai a ser complicado que cheguemos a todos, nós desde Callejeros vamos a intentar seguir castrando na medida do posible, porque nós tamén temos unhas deudas moi elevadas, porque non é só castrar, nós recollemos feridos, abandonados, e todo iso conleva uns gastos veterinarios que nós desde a nosa humilde asociación é moi difícil de asumir, entonces, pois sempre vamos debendo. A entidade ven de recibir unha subvención do Ministerio de Dereitos Sociais e Axenda 2030 por un importe duns 18.000 euros, que serán investidos na esterilización e no control alimentario e sanitario destes animais. Pero non só iso. Este programa pois tamén vai a ter actuacións de sensibilización, actuacións tamén de talleres, de obradoiros e asistencia veterinaria pois aos gatos pois que estean feridos ou que teñen algún tipo de problemática, non? De feito, bueno, pois todos estes gatos que se van a castrar pois van a ter chip, van a ter, non, documentación en nome do Concello de Ribeira. Vai haber tamén, nese proxecto está indicado pois que se instalen un par, dúas ou tres, creo que dúas, casotas, non, as chamadas gateras, nalgúnas zonas de colonias. Queremos traballar por áreas porque é un modo de poder optimizar os recursos, vais ampliar o censo para poder saber a situación real do Concello e así poder priorizar as actuacións. Estáse traballando en diferentes líneas de acción entre as que buscamos o control poboacional, pero tamén a sensibilización e educación dos diferentes asentes sociais. Dende Callejeros aluden tamén a un feito bastante frecuente, por desgraza, en moitas zonas do Concello, como é o caso dos abandonos e os asasinatos destes animais. Casos graves, segundo eles, que compre erradicar a través da concienciación. Matar animais é un delito, polo tanto, a xente que se coide moito de que pode ir á cárcel por ese tema, o sea que non debería facelo, ademais da carga moral, ao final é unha morte.